Sí. Seguimos que a volta. David, finalista na última xornada do Noroeste. Como ve a situación para vindeira en Conxo? Pois nós xa o fixemos na primeira temporada, nos a última chegamos aí sempre con posibilidades, pero sen presión. Porque os que tiñan a presión podían ser xarutos, como a outra vez. Entón nós chegamos aí, sabíamos que, bueno, que tiñamos aí posibilidades e que podíamos facelo da outra vez. Xojamos tranquilos e na final estivemos dos nosos, nas semifinais pero outros dous, así que todos sumamos puntos hoxe para o equipo. Moi ben aproveitado, moi ben aproveitado. Madeira, somos os eternos segundones. Os xarutos sempre apuntan moi alto, pero ao final... Demos chegado hasta aí, e os millores fallados, e eu poi fan o cupón. O auténtico campeón, líder dos xarutos. É o que pasa, a merda o sol seca, Luis. É un ano máis, Luis, volve demostrar que, non sei se por experiencia, por práctica, que pasa aquí? As levan teledirigidas. Non sei, igual o que decía aquí Luis, a falla de presión, é o que decía David antes, a falla de presión, axúdanos, é igual, a experiencia hai moitos anos, pero non entrenamos, nós non entrenamos, nós vimos aquí os domingos a xogar. Nós tampouco entrenamos. Que quede claro, pero o sábado vamos a levantarse para darse os palos. Peor que Roy, pois... Oxe non estuvo como os outros días, pero está aí para Conxo, o domingo. É o domingo que se preparen as outras conferencias da Galiza, porque ali está... Se van cagar, neno. Duramente. Nada máis. Duramente.